Así de espléndida daba en vida Santa Rita no Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. A nova talla da patroa dos funcionarios é a última obra realizada no Centro Dependente da Deputación. As mans responsables, este home, mestre artesán do Central. Bueno, Represéntase, sí. hai outra maneira de representala, pero neste caso que é unha figura que está que á dereita, que sostén o símbolo da, da cruz, que é o, o símbolo que la que digamos o amor que, que sentía hacia Cristo, bueno, todas esas todas esas referencias religiosas, A escultura mide un con 30 metros de altura desde a cofia ao final do pedestal e uns 40 centímetros de ancho. Tras este resultado, hai moitas horas de traballo. A escultura foi realizada en tempo récord en apenas tres meses co de ser a rainha este ano da festividade de Santa Rita celebrada o pasado 22 de maio. Era un reto a mesmo tamén. Dixen, bueno, teño que cumplir con isto porque era unha espiña que tiñemos clavada Entón, volqueime, sacrificas a veces, pois, pues eso, familia, amigos e tal, e tens que te encerrar. Tes que, en isto tens que fazer unha catarsis e olvidarte del mundo. antiga Santa Rita, esta figura industrial serviu o mestre de inspiración para crear a nova peza dun volumen moito máis grande e feita de madeira de tilo co fin de facela máis fácil de transportar. O tipo de madeira de tilo por dúas, por dúas razóns principales. Unha, a gran plasticidade que ofrece eh, para ser traballada, que é unha madeira parecida ao bedullo, ao amieiro, e todos que son moi homoxéneas, prácticamente non hai diferencia de traballo dunha, dun anillo anual a outro, entón esa homoxénidade facilita ese, ese tallado moito. Eh, e, e segundo pola, a lixeireza que ten. Mans que destes tacos de madeira fan realidade un traballo artesanal de calidade. A única ferramenta son gubias de distintas eh, formas e distintos tamaños e tú tens que cortar a madeira de maneira que quede limpia. A outras mans, as que forman parte do proceso máis complexo desta obra de arte. As máis eh, son unha especie complexa, por que? Porque se fai fora da figura, hai que tallalas fora da figura, e son unhas pezas aéreas, como vedes aquí, a mão está tallada, ainda que eu se pode ver, está tallada tamén por dentro, e abrangue a, a, a cruz, sobretudo esta outra mão. Antonio leva no centro 29 anos. Actualmente dirixe o taller de instrumentos musicais fundado no 1951 polos mestres artesáns Santalices e Paulino Pérez. Ainda que a súa historia está moi ligada á recuperación da zanfoña, o taller está orientado á construcción, recuperación e formación. Moitos artesáns que de aquí saíron son hoxe referentes da artesanía no país. É o caso da actual Premio Nacional de Artesanía e doia cuesta, entre outros pero creo que este foi un, un, un obradoiro pionero, de feito, outro obradoiro que hai en Ourense e a Escola de Artes Municipales de Vigo, parte de, dos, dos, dos alumnos ou de, de persoas que estuveron aquí colaborando, como foi Antón Corral, un gran mestre que hoxe está a pois pues, formouse aquí, foi, foi, foi o germen aquí a Diputación de Lugo, que despois tuvo oportunidades de, de esparcir, de espallar, esa, esa cultura a, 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 través, a través de, de todo ese bon, ese bon facer. Un bo facer que xa o ven, plasmas en traballos como a esta escultura. Unha peza que no mercado ten un valor económico superior aos 14.000 euros. Con paciencia e tempo pues, se poden facer cousas e querendo e tendo ganas. Claro. Para, para que queden para a posteridade. Ademais de pezas exclusivas feitas polos seus artesans, o centro posea a única colección permanente de instrumentos musicais en Galicia que se pode visitar libremente, e que conta con exemplares que van desde o século XII ao XXI. Está incluída no directorio de museos e coleccións do Estado, biblioteca e arquivo de libre consulta.